O románico da Ribeira Sacra ten no mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Miño un magnífico expoñente. O templo do século XII álzase sobre bancais, rodeado de árbores, nun miradoiro extraordinario das terras do Sabiñao. O rosetón da fachada principal, un dos máis grandes de Galicia, capta a luz destas terras sagradas, iluminando con cores xeométricas o interior do templo. Na porta principal, locen 4 arcos de medio punto, apoiados en columnas con fuste de mármore. Edificio dunha única nave, con 4 tramos cada en súa ventá e arcos, e con cuberta de madeira. A bóveda de cruceiro se apoia en ménsulas. No interior consérvase unha epifanía, conxunto escultórico que se formou con pezas atopadas durante varias restauracións. A Virxe, que conserva trazas de policromía, ten o neno no seu colo. Na man dereita sostén unha especie de mazo rematado nunha alcachofa. Tamén podemos admirar unha preciosa e orixinal pía bautismal románica con decoracións xeométricas moi peculiares. Na súa orixe, suponse que foi mosteiro beneditino, obra de discípulos do mestre Mateo polas moitas influenzas que se observan na construción.